Xa volvemos a estar no Mamo. A noite máis fría. Donde dormimos? Aquí, xa na nosa cama. Argentina. Bueno, vámonos a tomar un bañito en familia. Cos dous co matrimonio do Mamo. Adoptamos a un argentino que mañán me vou ir con el a ascender o volcán a ver que pasa. E este entorno tan bonito que, bueno, aquí no vídeo vese moito solete e un día moi bonito, pero a auga está fría de cojones e corre un airiño tamén que lle chega ben. Non me podes dicir que é un sueño e cando empezo de gravar marchar. Ai, que bonito, Menuda tenderetada. Ascenso ao volcán Lanín con Lautaro, porque Vane non se animou. Aquí acampamos en Junín de los Andes e aquí salimos a Cerredo para que alguén nos acerque pois a base onde empeza o sendeiro. E nada, toparemos a Vane por o camiño, que vai a unha excursión organizada, e super necesario pois material o mítico para subir a unha montaña, que son os grampós, os piolets, e pídenche bastós, pídenche luz, é dicir, revisan a priori, que eu non creo que revisan nada na entrada, que levas unha lista de material que está colgada na propia páxina do campo para permitir a entrada. Que máis? Hai que rexistrarse tamén na páxina do Parque Natural e xa nos cobran, siguen nos cobrando unha burrada. Nada, non hai suerte. Pasamos o exame e realmente o guardaparques sí que controla que traigas todo. A nos controlounos exactamente grampón, piqueta, bastones non dijo nada, verdad? No. Frontal, gafas de sol. Lautaro non tiña gafas de sol e quedaba sin entrar. Botiquín, radio e un hornillo. Non sei moi ben para que es el hornillo. Para levantar la temperatura corporal por si uno tiene mucho frío. ¿Y cómo levantas con un hornillo la temperatura corporal? No, con agua. Una sopa caliente, un té. Ah. Uns 2.200 metros máis ou menos, como 1.000 de ascenso desde a base. Temos aquí como unhas cabañitas tipo glamping que se ves en excursións que hasta aquí, un viaxe organizado, ou bueno, incluso creo que podes pagar e quedarte aunque veñas por libre. Bueno, a ver, están ben, porque ao final aí dormen varias persoas e crease un clima moito máis cálido que na tenda. Teñen todas un ventanuxo cara a cá, estas vistas, que, bueno, son espectaculares. E fala así tan baixinho porque aí hai xente xa dormindo, son as 6:30 da tarde, e esta xente vai se levantar as 9 da mañá. E ese é o baño, xusto detrás de San Pedro. Mira que vistas.
5, ya estamos en el Caja. Ok, bien copiado. Buen descanso. Muchas gracias, hasta luego. Nos copiamos, hasta luego. Está nevando. Que creo que vamos por o despertador para as 2:30. Baixou a temperatura en cuestión de 2 horas moitísimo. Ahora mesmo xa estaremos por debaixo do cero. ¿Ahí? Vale, venga, ahora nos das tu opinión de la ruta del volcán Lanín hasta aquí. Estuvo muy bien, fue poca distancia pero mucho desnivel. A partir de las 5 de la tarde se puso muy fresco, pero yo creo que anduvimos muy bien, ¿no? ¿Qué te pasó que casi no entras? Ah, bueno, por los lentes de sol, Sí, porque el guardaparques dijo que me podía quedar ciego por la cantidad de nieve que hay, sí, mañana enseño la cantidad de que nieve. mañana vamos a mostrar la cantidad de nieve que hay. Sí, Pero bueno, pudimos, llegamos a dedo, se logró. un minuto antes de que 5 cerrara la minutos. entrada, sí. Sí, todo podía salir mal, pero todo salió bien. Sí, así que... ¡Hala! Hasta mañana. 3:45. Aquí estamos pajareando. Supuestamente íbamos a levantarnos a las 5:30. Estamos así retrasando un poco a salir. Hay un grupiño que estaba aquí ao lado que saliu sobre as 2:15 e estaban deixar un anaco entre grupo e grupo por se ven algunha pedra abaixo porque non che viña a cabeza. Bueno, argentino, lo conseguimos. Lo hemos logrado. Joder, mira que barbo. Cuidado, non se ve nada. No. É o problema. Desde aquí ten que haber unhas pedazo vistas tremendas, pero nada, mira. Niebla. Así que a ver si bajando se despeja un poco, pero ese lado ya no lo vamos a ver. Pero bueno, aún así está bien. Vamos avisando por la radio dónde estamos Sí, y ahora a bajar. sí. Tenemos Así toda la que bajada. xa irei contando, non gravei demasiado porque se me congelaban as mans e porque este me deixou uns guantes, non? Amputar directamente. Mira que fantasía de estalactitas e estalamitas. Estamos aquí destrozados os dous do Lanín, do volcán. Que xa contaremos Sí. organizado frente a non organizado. Sí. Dicirche onde pos cada pé, casi matarse. Si, no, aí teño que darlle razón, mira que eu non son de dala, pero bueno, despois falámoslo. Temos a ver, que... levantamos ás 3 da mañá. Eu vou falar do outro, pero bueno. No, estamos falando de como estamos e do outro. Levantamos ás 3 da mañá, son as 9 da noite por aí. E que che pasa, Cristian? Bueno, mira, eu teño que ir ao baño. Ir ao baño significa... Ir ao bar do lado. No, que pero ten unha significa concesión. facer caca. Ah, Teñome que duchar, comer e dormir. Eso na miña casa, que sería?
estou no sofá, vou ao váter, dúchome, como calquera cousa na nevera e métome na cama. Aquí, cal é o proceso, Vane? Pois aquí hai que ir ao baño, que está ali nunha cafetería. Ao bar a 300 metros, ou 400. 300. Pois hai que lavar mal como podemos, Volver. porque esta xente, Dios mío, ten aí a agua. Lavarei a cabeza e lavareime con unha esponxa. Despois, cociña. Que, bueno, eso tamén habería que facer alá, pero temos todas as bolsas da comida por aí, comida aquí, comida aquí, A nosa comida nevera, alá. todo, a la cena está todo aí en 20 bolsas. Pois ainda monta a cama, este sofá transforma nunha cama e déitate. E niso todo, que pasou 1 hora e media. Chegan eles, ainda lle estás que dar un pouco de rollo, non iba a decir... Non vamos estar deitados cando eles cheguen. Díxome que se estábamos acostados que entraban por aí, para non nos Que molestar. mazos son, Dios mío. Eu dixenlle que non viñeran moi tarde, que me preocupaba. Bueno, pero quero dicir que algo que na casa faz en 15 minutos, Bueno, teñome duchado e cenado. Ai, eu ducharíame en 15 minutos. Ai, é que mira, eu hoxe viña no autobús e pensaba que se estuvera na miña casiña, solo no meu baño, poder estar na miña ducha o tempo que quixera, con agua quente, fregarme, salir limpo, botar a miña crema. Ai. Bueno, E se despois teño a cociña prendida, Dios, multimillonaria. Eu non pido tanto, pero bueno, que tenche tamén os seus contras, o de Ser un tirado, sí, a ver, Sí. desde logo. Oh, que guai, todo o mundo se queda coa que guai. Pois a ver que guai vos parece isto que vos estou planteando. Eu así, sí. Xa a hora da túa casa, imagínate que nos vexa por a noite, vaite a 3 calles, facer de vientre, se non hai xente, porque senón eu xa non son capaz. Volve, lávate así como podes por parroquia, fai unha comida, bueno, eso vai ser outra, monta a cama e apúntate a dormir. E mañá ás 8 hai que levantar, Mañá hai que ás- traballar. E mañá esta xente ten que traballar antes das 8 No, estar pero bueno, levantados. dormir 8 horas é un sueño. Despois do que dormimos hoxe e onte, Así que... Adiós. vale. Bueno, unha vez feito a camiñata do Lanín, a miña recomendación para calquera persoa que me vexa e ao mellor a quixera facer sería, se non és tes moitísima experiencia en montaña, pagar unha excursión e se non, non o facer, porque eu tuve unha mala experiencia, casi me mato, pero literalmente collín medo e xa non disfrutei o que como hubiera disfrutado nunha excursión. Paguei 1/3 menos, sí, porque tiven que alugar roupa e material, pero vale matarte por unha pendiente abaixo uns euros? Pois non o creo. Así que eu, da que son moi jijijaja, isto fa por libre, aquilo por libre, veste cartel de prohibido, tira pa diante, pero non, a montaña hai que ter respeto, porque non fai moito matar uns 7 rapaces no mesmo sitio no que me caín eu, ou nun sitio moi próximo, e non paga a pena. Así que tanto esta como outras montañas, se non se ten experiencia, eu non me aventuraría a meterme así. Fixeno e volvín e non pasou nada, pero é moi fácil que pase algo se non tes nin idea, xa non de usar o material, que eso sí, non tes nin idea do camiño e acabas te metendo por calquera lado e de noite é moi fácil esvarar, é moi fácil que acabe mal, así que recomendadísima, pero e van, ao final pasou un genial, dormiu nun domo, tuvo varias comidas, conoceu a un grupiño, iba con xente, pon o pé aquí, pon o pé alá, ou canto menos que che indicaban por onde ir, que tamén te podes, como fixamos nós, despois de casi o matarme, acoplarte detrás dun grupo, tú vas andando polo camiño, que enche vai dicir nada. Pero que faz? Cando eles paran, ti paras, cando eles arrancan, ti arrancas, tampouco é o caso. Entón, cada un que faga o que queira, pero non está de máis sempre ir cunha persoa... E olvidábaseme, super importante a roupa de abrigo. Eu non aprendo, as mans volvéronseme a congelar, sobre todo a esquerda, así que o da roupa é importante, que non pode ser que cada vez que salgo a un sitio un pouco frío acabe cas mãos congeladas, pero que cando digo congeladas é de non de ter que cortar os dedos, pero de pasar moito dolor para recuperar outra vez a temperatura. Así que o confort é importante e a veces é mellor pagar uns euros máis e non ir sufrindo, porque che arruína a experiencia.
Así que esa é outra, non ser ratas, como a min.